saúdo para todas, eu son Emma Pedreira e quería recomendarvos 4 libros. O primeiro deles é Carrusel, de Berta Dávila, que para min é unha das novelas imprescindibles deste ano, non só porque supón a volta de Berta á narrativa para persoas adultas, senón pola temática e pola maneira na que está escrita, unha maneira moi íntima e moi cercana ao mesmo tempo, e unha temática que non está normalmente moi tratada, e menos dende o punto de vista feminino, na nosa literatura, e normalizar temas como a doenza mental, como a conciliación familiar, como a maternidade, como o loito, pois deberían estar máis presentes nas nosas letras, xa que temos esa posibilidade na nosa voz. Por outra banda, un poemario, Uralita, de María Alado e Iria Piñeiro, que se volven xuntar despois de Anatomía dunha serea na escena, pois para darnos un poemario comprometido políticamente co rural e sobre todo co transfronteirizo, co que vai dende a perda da identidade do rural cara á dilución, non? Do individuo, das persoas dentro de unha urbe que non nos permite ser persoas illadas, senón parte dunha masa. Hai unha crítica feroz, ao mesmo tempo hai ironía, hai humor, hai unha función de contacto co público que case que fai que este libro sexa obrigado leválo á escena, ou polo menos ao performativo. Ao mesmo tempo, é o terceiro libro da editorial Cuarto de Inverno, que é unha editorial nova e pequena, e que precisamente van a ser esas editoriais pequeniñas as máis golpeadas pola crise que se nos está botando enriba, co cal é case debido botarlles unha man, aínda que este tipo de textos sexan igual de valiosos en calquera outra editora. O mimo con que están tratados nas editoriais pequenas é diferente. Por iso tamén un libriño de teatro doutra editora pequena, de Brutao, que normalmente publica poesía e traducións poéticas, pois este texto de Lorena Conde, un texto teatral. Normalmente non lemos o teatro, asistimos ao teatro, pero perdemos parte da literatura que non sobrevive, non? Ao aire, ao repentismo da escena. Aquí Lorena Conde danos un texto teatral maravilloso que tamén levou á escena, pero aquí teríamos o texto case lírico de Santa Inés. E por último, en categoría de ensaio ou libro divulgativo ou, non sei, xoia bibliográfica, este ultimísimo de Heitor Picallo, que é as letras galegas en caricatura. Heitor Picallo é unha persoa absolutamente erudita que coñece de lingua, de pintura, de debuxo, de arte, de arqueoloxía, de historia, e todo iso ben compilado neste maravilloso formato de libro que ademais é unha autoedición. Se antes falaba de que a precariedade vai chegar ás pequeniñas causas, unha autoedición é unha das cousas máis quixotescas que se poidan emprender agora mesmo. Un libro que aínda non está nas librarías, precisamente porque se vai empezar a distribuir e que merece toda a nosa atención polo que envolve todos estes anos, de 1963 ata agora, ata o ano de Carballo Calero, representados a través de pequenas escolmas de texto, biográficas, referenciais, e unha colección maravillosa de caricaturas en acuarela e collage. E esas son as miñas catro recomendacións: ensaio, poesía, narrativa e teatro. Un saúdo.